ser cine, televisión, e se iso é carta de amor, se iso é historia, nunca terá o edificio bien que terá. Non debería ser fallante en ningún caso, porque hai tantas excepcións a todo, e tan raro esta actividade que me parece tonto decir, no, así non funciona. Pero, diría, en xeral sería así. Pedir perdón a Roberto Fragenstein, el mejor documentalista de la historia, por habernos atrevido a seguir haciendo documentales después de que él hiciera esos magníficos trabajos. Digo que yo solo sé explicar mi vida. Sería incapaz de hacer todo eso que tantos de vosotros sabéis hacer también, explicar vidas de otros. Que vos gusta máis a vos, non? Se o que vos gusta é ver que partes de unha situación imperfecta e que chegas a un final donde os resultados melloraron considerablemente, ou se o elemento de sorpresa que vos gusta máis é partir do que xa sabedes en ese momento, non? No momento en que sale a peza final, e que o espectador identifique de onde partíades. Como todos tenemos a CD, pues vamos a entrar. Del pólido Pignaválido buscona Talicuero Geisha de Puticlub. Como? Copépodo, Santezudo, Formigueiro e Yacaré. Cobra. Soplagaitas. Trombonista. Vivimos moi estresados neste país. E que decir, iso non é así, porque decir, co primeiro plano que se vexa ela, tomando un café ou calquera cousa, é que cheguen os outros, o café xa está posto, cheguen o bizcocho, bueno, este bizcocho, chega o café, que se diga, filliños, comede ben e tal, que se típica cousa da abuela, tal, moi trabajado, que se come. Diciendo, mira aquí, piensa en esto y observa lo otro. Si le abrís un poquito más el plano, le dais un poquito más de margen para que ellos descubran quizás en la imagen a lo que tienen que atender. Hai que ter a vergonza por estar no mundo, hai que ter vergonza. Os 10 minutos cambiades, ides a outra clase e crava outra persona. E as outras dúas apuntan cousas que lle interesantes en esa clase. A onde vamos? É por nosotros que non pasamos sin pan? Non estou de acordo para nada. Hai que ganalo, hai que ser esclavos. Que miles de persoas te vexan e opinen sobre ti, sobre a tua vida, sobre o que non faz, vigilándote, non. Eu iso vexo mal, non me gusta. Pertenece toda a concentración a un lado por dentro.
Hai moita xente que vai a urgencia que non ten que ir. Que non debían admitir. Gústame os documentais, sinto curiosidade e sinto que en algún momento me pode servir para contar algunhas cousas que quero contar. Digamos que non é unha finalidade inmediata, pero sí que ronda esa posibilidade na miña cabeza de que para contar cousas que quero contar me sirvan os coñecementos que podo adquirir no curso e as poida plasmar deste xeito de documentar. Para BTT, ao que estamos, para a bici de montaña, que enlaza tamén punto. Arriba, Malcolm.